A casa soñada. Somos os xemelos Rodeiro, Arturo Paco, e temos un novo reto. Sita e o seu neto Adrián andan na procura dunha casa. todo isto para que Adrián cumpra o seu soño. O meu neto escoita sempre moi boa música e di que quere ser cantante. Cando vin a oferta do curso de Saraivas, sabía que era unha oportunidade única. Eu sempre fun de aprender pola miña conta, pero miña avoa quere que faga o curso de Saraivas, pero como está lonxe da casa, pois non sei onde quedarme. Non teñen do que preocuparse, porque nós conseguiremos a casa perfecta para eles. Bueno, ainda que con ese brazo tal como está, non sei eu. Moi graciosillo, Rodeiro pequeno, que naciches 2 minutos despois. Este brazo está así, porque tiven un pequeno percance esquiando na Louseira. Ai, que lástima. Sí, unha verdadeira lástima. Bueno, Irmán Rodeiro. Irmán Rodeiro ao poder. Tremenda casa, A verdade é que das mellores que hai por esta zona. Sí, e ademais conta con 5 habitacións, 3 baños con jacuzzi. Aparte, o de arriba ten un baño de vapor, o de abaixo tamén ten unha cociña de alta gama, que cociña bilbaína, non sei se coñeces. E tamén ten un pasillo, un corredor, ten un salón de xogos abaixo que podes interactuar co sistema de luces LEDs. Temos 9.000 millóns de luces LED abaixo, e despois temos a sorte e a fortuna de que está todo, absolutamente todo, completamente amoblado. Susto que andábamos buscando. Efectivamente, imos botarlle unha ollada, que? Aparte por aquí. Bueno, e que vos parece a casa? Xusto que andábamos buscando. Sí. Como mola, neno. E aparte de molar, xunta o tradicional co moderno. Está a venda só por un módico prezo de 1.550.000. O que nosotros queríamos emplear. En euros, abuela, non en pesetas. Que veis? Ai, Dios mío, pero este neto meu vai me matar. Ai, Dios mío, querido. Pero tranquila, tranquila. Pero, Dios mío. Temos outras Vale. opcións. O vosso presuposto é de 553 euros. Esta magnífica casa está a un 999.997 euros por riba do vosso presuposto, pero sempre hai outras opcións pola zona. O máis asequible sería mirar por outra casa máis pequena para poder reformala. Por esta zona hai varias. Exactamente. Bueno, pois vos saberedes. Esta vivenda independente é pequena pero acolledora. Ten unha superficie de 2 metros cadrados, ideal, perfecta para unha soa persoa. Pois está ben, gústame porque está dentro da naturaleza. Verdad, Adrianciño? Quita esas gafas, anda, quita esas gafas. Ademais de que xusto ao lado da casa pasa ese fermoso río que pasa. Exacto. Aquí tamén tedes un porche, onde podedes disfrutar de calquera evento coa familia cando veña de visita. Pois sí, está moi ben, para facer unhas sardiñas, un churrasco, unhas castañas. Ademais de que tedes aquí unha fermosa porta de carballo autóctono. Do país. Efectivamente, pero non nos entreteñamos máis e pasamos a ver o interior. Adiante, por favor. A casa inclúe tamén este pozo, o cal ten un prezo en total de 510 euros e iso entra no presuposto. Nos contaríamos cunha marxe duns 43 euros aproximadamente. E levaríanos un tempo de 8 semanas. Parece que está sólido isto. Pois non me acaba de convencerme. Non No? poderíamos ver outro. Claro que sí, imos aló. Temos unha na Rúa dos Carballos. Esta é a seguinte vivenda, en plena naturaleza, tal como vos gusta, non é así? Bueno, o súper un pouco lonxe, non ten veciños, pero bueno, así tampouco non se entretén tanto con el. Bueno, é un sitio ideal para compoñer, Moita tranquilidade, moita inspiración. Aparte ten unhas vistas impresionantes e dentro ten un espacio interior dun metro cadrado, ideal para unha persoa soa. Pois non me parece moito, porque eu non sei se collerá aí o pequeno. Este parece que non abre. Esta propiedade está á venta por un prezo de 70 euros. Eu penso que no mercado ten un precio menor. Eu intentarei conseguila por 67 euros. Sí. O resto do presuposto poderase destinar para a reforma, que levará entre semana e media, calculo eu. Dende o meu punto de vista, eu creo que é unha moi boa inversión. Efectivamente, polo menos, Arturo, estamos de acordo en algo.
Bueno, pareceme un pouco pequena, porque non sei se che colleran aí os libros, Adrianciña. Tranquila, abuela, está todo na cabeza. Pois imos continuar. Sita non parece moi convencida coas casas que vimos ata ahora. Así que espero que a seguinte lle convenza moito máis. Bueno, pois pareceme pouco luminosa, Bueno, quizás con as luces LED... Podemos poñer... Cuidado. Parece que fuches de axuda por unha vez, Paco. Vale. Como podedes comprobar, esta construción pode satisfacer todas as vosas necesidades. Ben se ve que ten unha amplia entrada. Aí tamén se pode incluir un portón macizo, de madeira, por exemplo. Ademais de que ten unha cor verde, que parte de pegar coa cor do banco é perfecto para inspirarse e compoñer música. Música, Ademais de que ten un bonito árbol para cando faga sol. sol. Está moito na carretera general, e ten moito ruído. E o chaval xa é medio despistado. Non sei, e necesita tanta reforma que non me convence moito, Sita, poderíamos rebaixar 50 euros pola reforma. Así faría un total de 505 euros. E cantos metros cuadrados ten? Pois isto ten aproximadamente entre 1 e 3 metros cadrados. Igual que o teu cuarto de baño. O meu cuarto de baño é precioso. Por certo, non viches a miña mampara hidrofóbica? Ten, a parte de... Moi ben, chegou o momento de decidir con que casa ides quedar. Para iso, teredes que escoller entre as dúas casas que máis vos gustaran. Para iso faremos un breve repaso. A primeira é unha vivenda moi ben estruturada, pero pouco aberta á luz. A segunda está moi preto da estrada, ademais de precisar unha boa reforma. Vamos a escoller a primeira opción. Claro. Nora boa, poñerémonos de inmediato coa reforma. Hola? Oh, vaya. Non te preocupes, xa lles comunico. Veña, gracias, por avisar. Hasta loguinho. Vale, teño malas novas. Resulta que a casa xa está vendida. Como? Pero sempre hai outras opcións, como a segunda vivenda. Ainda así non vos preocupedes, coa reforma que vamos facer vai quedar unha casa impresionante. Bueno, os expertos saberán. Estou de acordo contigo. Bueno, agora vou intentar que nos rebaixen o prezo polo que piden inicialmente, vale? Veño agora. Pero moi delgado estás, Ti comes moi pouco, Nótaseme, pero se eu estou perfecto. A outros te que alimentar mellor, Eu creo. Ben, traio boas novas. A casa é nosa por 485 euros. Parabéns! Estupendo, agora é o meu turno e xa podemos comezar a reforma. Pero deberei ter cuidado e axustar o meu presuposto, que é dun 68 euros. O único que espero é que non haiba ningún contratempo. Chameite porque temos malas noticias, moi malas noticias. Resulta que apareceu amianto na estrutura. Vai, o que non ibas a ver. Sí, resulta que a oureta está pintada de verde. O máis seguro será quitar esas placas. Tras o atraso do amianto, a obra está indo vento en popa. Case terminada. Só falta 1, 2, 3 postes que poñeremos máis adiante. Dide gravar aquí, ó. Hai aquí un formigueiro. Antes non sexan formigas carpinteiras. No, estes son obreros. Fixaste, este é o meu toque personal. Parece que non coincidimos en gustos. Claro, o meu é mellor. Que tal comichedes no ferrador? Moi ben. Ben, estades preparados para ver a nova casa de Adrián? Levo 3 ou 4 días que non durmo nada. Da emoción? Claro. Vale, pois adiante, por favor. Bueno. Outra familia satisfeita, gracias aos irmáns Rodello! Rodello.